As demandas transmitidas pola veciñanza levaron o Goberno de Boiro a propoñer para o POS unha serie de melloras en núcleos rurais. Os dous proxectos principais implicarán a renovación integral dos rueiros en Runs e San Mauro, que incluen tamén a instalación de redes e a sustitución do alumeado. Ten un importe de máis de 400.000 euros e o que se vai a levar a cabo é unha instalación de unha nova canalización para aguas pluviais. Vais a renovar as conexións de abastecemento de agua municipal, renovase todo o alumeado, pasando a ter alumeado de tipo LED, de máxima eficiencia, e por último, acondicionase os rueiros con formigón e con adoquín de pedra, non? Propoñen tamén a renovación do pavimento na aldea de Xián, en Bealo, por importe de 34.000 euros. Outro dos proxectos busca incrementar a seguridade viaria na Avenida da Constitución, coa construción dunha beirarrúa no treito entre Salvador Allende e a Avenida de Compostela. Para que os nenos que veñen do colexio non teñan que evitar andar a cruzar a beirarrúa, xa veñan pola súa man e, ordenar un pouquiño a zona, tamén obra para nós importante, e tamén solucionar a problemática que estamos vendo día a día tamén no cruce da Salvador Allende con a creación dunha nova glorieta que non só vai a solucionar a circulación, sino tamén a reducción da velocidade nese tramo que o proxecto desta glorieta tamén se vai a reducir a velocidade, e estamos vendo que as solucións que lle estamos dando a esta vía están sendo boas, que as melloras que fixemos na glorieta da piscina cos pasos elevados evitáronse os accidentes. Está comprobado, desde que creamos eses pasos elevados non hubo ningún accidente e xa van alá un ano e pico, e con isto vamos a dar solución, non? Como proxecto complementario, o Executivo plantexa o acondicionamento dunha parcela encima de vila para convertela en aparcadoiro con 19 prazas de estacionamento e unha zona verde. Dende o Goberno agardan que a oposición apoie a proposta, posto que ata o momento non presentaron proxectos alternativos.